peches de oficinas continúan exactamente igual, son 26 oficinas as que pecharán aquí na Galiza, que equivale case ao 20% das oficinas, case unha de cada 5 oficinas. En Galiza actualmente afecta a 122 traballadores e traballadoras. Hai unha proposta de reducción da empresa de 21 persoas para crear unhos postos que é traballo de telemarketing realmente, para 21 postos aquí na Coruña, serían a proposta de baixalo a 101 persoas. Esas persoas terían aínda peores condicións laborais e maior xornada. As razóns que dá o banco, pois lógicamente son unhas razóns que non teñen nin pé nin cabeza, é dicir, alega causas económicas, cando ano pasado tivo beneficios mil millonarios, este ano son o primeiro trimestre beneficios de máis de 1.200 millóns de euros. A cúpula directiva se acaba de subir os salarios, casi duplicando os seus salarios, e non hai ningún motivo para os despedimentos. Tamén alega causas organizativas por a digitalización da clientela, que é unha digitalización forzada que se fai mayoritariamente nas oficinas, e non hai causa ninguna para o ERE, para os despedimentos. É un cambio de modelo organizativo, botar xente á rúa, que moito persoal pase a facer traballo de telemarketing, atender a distancia aos clientes e, basicamente, pois é iso, empeorar as condicións laborais do persoal que quede na empresa. Sí, realmente hai unha cantidade tremenda de peches de oficinas, exclusión de limitación de servizos á clientela, reducción do servicio de caixa ou eliminación do servicio de caixa das oficinas, incluso cobro por sacar do teu propio diñeiro nas caixas das oficinas. Realmente é un modelo orientado á exclusión da clientela, destinado pois a reducir persoal, a botar persoal á rúa. A semana que ven hai convocadas unha xornada de paro o luns de 2 horas e o mércores unha nova xornada de folga de 24 horas.